O día 9 de marzo decidimos quedarnos pechados dentro da fábrica polo despido ao 4 que eles pensaban que eran os principales dirigentes do Partido Comunista. A obsesión era o Partido Comunista. Entón, claro, como a obsesión era esa, pois realmente o día 9, cando decidimos pecharnos dentro, aquelo xa tomou un cariz. Rompimos o cerco para poder salir pola porta. Eu sei que pasei por encima de moitos traballadores, outros pasaron por encima de min, porque era imposible. Aquelo foi unha masacre que houve máis de 200 feridos que tivemos que levar por os hospitales e por as casas dos médicos que conocíamos no centro de Ferrol. É certo que o día 10 nos mataron a 2 compañeros e poderan morrer, pois a mellor 50, porque houve xente que lle entrou por un lado da cara unha bala e saleu pola outra, e outros que lle pelleron un pisco aquí no ombro, outros un ferido nunha perna. O sea que realmente o 9 foi moito máis sangriento, porque foi a violencia pola violencia. Non querían que salíramos, querían machacarnos ali. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.